había visto. O espantallo. Desde hai un par de semanas sufrimos unha terrible invasión de corvos. Roen todo o que atopan, fan ruido polo día e pola noite, cagan onde non deben. Bueno, como a pillería do botellón, pero en negro e dicindo guá, guá. Danme medo, Moncho. Saín botar unhas pezas ao clareo e miraban para min como os paxaros da película de Hitchcock. Tranquila, non te preocupes, Canta acaba o café, coño a escopeta e asunto resolto. No, non podes, están protegidos. Cala a boca, payaso, protegido tiñas que estar ti. Os corvos protegidos, tú. Pois sí que están protegidos pola lei. Matar un corvo, iso é como matar un calciño. Un calciño de esos pequeniños, dos tetes así que son riquiños, que son brancos, e que van así correndo co rolo do váter. Ai. A pregunta xa non é por que carallo está protegido un bicho tan feo, senón de onde merda viñeron os corvos. Claro que outra cousa non, pero explicacións para as posibles orixes da fauna molesta sobrannos en Lameiro. Pero onde van vir? Onde queres que veñan, Moncho? Eu que sei, pois que dimo ti xa que están listos. Carallo, por veñen dos vertedoiros que pechan os ecoloxistas máis a xunta. É moi fácil dicir: ai, quero un monte limpo, non bote de la merda no monte. Claro, é a limaña que vive no lixo pa onde vai. Pa emigración, normal. A teoría ten o seu encanto, Puscas, pero non se sostén. Quieto aí que ten a súa lógica, Sí. A limaña nace no monte, críase no monte, vive ali. Xa hai xente que di que están empezando a nacer koalas por culpa dos eucaliptos. ¡Ala, carallo! E canguros! Hai canguros non sei, pero en Boqueixón hai búfalos. Iso é unha granxa, Puscas, críanos para facer queixo. Me cago en la vida, o cae coira, o que me faltaba un coiro. Pero que tan inocente eres, Lino. Vamos a ver, a ti as mentiras máis grandes do mundo colanchas a ti. Como van a facer queixo os búfalos? É daquela que os lobos que son da xunta, esos que fan chocolate con churros. Cago, tipo de Dios. Estivemos 4 ou 5 rondas dándolle voltas ao tema da emigración forzada das especies. Desde os ñus do Serengeti ata os corvos da miña leira. Co sexto viño empezaron a chegar as solucións. Pois vamos a ver. Desde hai moitos anos o tema do transistor empregouse para espantar o xabarín e con moito éxito. Entendes? Eu polo menos poñolle a Jiménez de los Santos. Pero neste caso, ao tratarse de aves, apostaría por colgarse desdas polas. Pero iso poderase facer, non estará prohibido. No, totalmente legal. No tema de espantar a bichería ainda non se meteron os políticos, gracias a Dios. Decidime por ustedes, mirade pa aquí. Colgos das polas e funcionan como espellos espantacorvos. Veñen de regalo nos crispis que toma Kevin e por fin van ser algo útiles. Pero se xa facían el ruido de por sí, Moncho, a que carallo vas ti a colgarlle cousas para que peten nel? Cariño, tranquila. A teoría di que refliten a luz. E así os paxaros asústanse. Ai, sí, están asustadísimos. Desde cando os espellos e as luces asustan a xente, oh? Están na discoteca, bailando, están che facendo un guateque. Hoxe pola mañá a leira estaba tan cajada que parecía que nevara. Saquei ustedes e tireinos ao contenedor. Gañastes esta batalla, corvos, pero a guerra continúa. Moncho, como xa che teño dito tantas veces, a solución a estes problemas está nas tradicións, Moncho. Pensa que non quixen coñer a escopeta ao primeiro día, carallo. O que pasa que, claro, esa bichería está protegida. Déxete de escopetas, non sexas animal. O espantallo, Moncho, o espantallo de toda a vida. Pode que don Anselmo teña razón, En Galicia levamos tantos anos inventando solucións para matar os bichos que esquecemos as máis básicas. Funde inmediato a do Chino Yun. Pero contra todo pronóstico, resulta que o xigante asiático non fabrica espantallos en serie. Mira ti, quen contaba. O que si tiñan é un produto que se vende moi ben e que a mí me pode valer. Chámase Sesidoni e ten usos a tomar polo cu. Mira, ata sabe espantar corvos e tudo. De ti crees, Moncho? Sí, por suposto, ti confía en mí. E para axudar sabe o que fixen, mira pa aquí. Chanteille un bigote
tipo Hitler. Mira para aquí. Non din que os corvos son tan listos. O saber que tanto saben da Segunda Guerra Mundial, Hitler duroulles un cuarto de hora, amigo. Paparon no vivo. A de penurias que tería aforrado o mundo se lle soltaran uns poucos corvos a tempo en Berlín. Non é que me interese a vosa vida íntima, pero é que atopei unha moneca hinchable no contedor do lixo. Esas cousas é mellor enterralas, para non dar que falar a xente. Ti és pago perdido. Claro que tes a quen sair. Era un invento para espantar os corvos, pero non funcionou. Os espantallos, por visto, xa non asustan os paxaros, que han contaba. Pero iso é porque non se move. Porque se movese os corvos, é que os corvos non son parvos. Se houvese un espantallo tipo robot que se movese só, pois aí, cuidado, que aí sí que collían medo os corvos. Pasa que non creo que fabriquen espantallos robot. Agora, o que podíamos facer é disfrazar a alguén de espantallo. Moncho, deixa en paz o neno, pídocho por favor, Non lle había de facer mal. Estades falando de mí? Nene, a ti gustaría que papá che regalase un disfraz de robot? Con botones y con luces. Fixen que arrancaba a cara do Chino Yun, pero en realidade fun ao fallado buscar un pouco de roupa vella. Pero que merda de robot é este? Non ten motor, nin ten luces, nin ten nada. É un espantallo robot. A ver, móvete como facías antes. Allí, Aí estás, perfecto, sí, señor. Agora vásteme paleira e non volves ata a hora da cea. E cando che apareza un corvo, xa sabes. bailo en plan robot. Correcto, galloso. Veña, ala, campeón. Veña, paleira, a papá nos vimos. Vale. Cuidado con o marco da porta. Leva aí fora 3 horas e media. Vos escoitades algo? Eu tampouco. Pararon os corvos. Hoxe vou cear diante da tele. A ver se polo menos aguanta ata a metade do luar. Mima, que tan ben se está ceando en silencio. Xa non me lembraba do que era estar sin esas bestas berrando aí fora. Agora que yo dixo algo me perdeu escoitar, Cala un momento. Kevin, non pasa nada. Pode dicir que entra a picar algo, non? Yo estaba me contaba ben aí fora. Mira, dueto los panchos el consorcio. Maravilla. Ai, Moncho, mira como puxeron meu pobre. Por eso estaban tan calados, estaban ceando os cabróns. Ai, que desgraciados, agora van ver. Date quieta, non paga barbaridade, están protegidos. ¡No lleva el caso! ¡Mátese a todos! ¡Mátese a ningún! Matou 150 corvos a coiteladas e deixou 4 crucificados en cada esquina da leira. Non se escoita un corvo, pero vamos, en 20 kilómetros. E Kevin marchou para Santiago a facer o robote. Sí, ponse así, nunha praza ali, e os turistas botanlle cartos. Anda, carallo, así é todo que tan curioso e indescifrable é a raza do turista. Río Regato Sport. En Lameiro temos un río precioso, pero precioso, precioso. O río Regato. Unha maravilla da natureza, amigos. Algo digno de ver, algo digno de National Geographic. E non sabedes lo que tal se apaña ali, Moncho, levas media vida pescando no río Regato e nunca coñeches unha miserable troita. Porque o río Regato non é troiteiro, payaso. Ali o que se dá ben son estas maravillas da natureza, estas xoias. Non me extraña, porque xa desde o principio dos tempos, desde a época dos homes das tabernas, e dixo máis, desde o tempo das lexións dos romanos, que eu recordo sempre se tirou a merda toda aí no río. Toda a merda que había en Lameiro, por río. E ainda menos mal que nunca pescaches nada, porque se vive ali algún peixe, ten que estar máis que contaminado de toda a canta merda de outra. Medio Lameiro, o Baleirán e o Purín e a xurra, ata don Anselmo bota ali a sosa cáustica cando lle caduca. E non sabes o que eu. Sei que o queren prohibir agora. Mira onde se meten. Vanos decir a nós onde podemos e non podemos tirar a nosa merda. A verá, mañas a montar no monte que queren voltar ao río. O río está ben así. Non me digo unha cousa, amigos.
É unha lástima non poder aproveitar algo máis o río Regato, sacarlle partido. Sí, aproveitar. Tamén a Choupana aproveitaron os seus famosos canóns e a fervenza da cova. Unha merda! Mirade que merdas teñen eses. Un atraso, amigos, un atraso. Iso non vale para nada, Se non lles deixan construir nin nada, pa que o queren? Que fai bonito, din. Caralladas. Que vas comparar eso con o noso río Regato? Que van tirar ali a súa merda, a ver que pasa. E grazas a eso teñen unha empresa de deportes de aventura. Choupana Sport. Nós non deberíamos ser menos, oíste? Temos que facer o mesmo. Converter o noso río Regato nun sitio de deportes de aventuras. Deixademe a min que xa veredes. Moncho, lávame esta merda. Tiña que comentalo con posibles inversores. Grandes empresarios que souberan sacarlle tallada ao asunto. Xente seria, sen prexuizos. Xente boa, que mira polas persoas. Xente cunha gran ética de traballo. Ou eso, ou ir falar con don Anselmo. Non me quedaba máis remedio. Ah, que grande idea, sí, señor. Hai que ser mellores que esa xentuza da Choupana. Machacaros, sabes, Moncho? A estas alturas da vida, o meu único objetivo é machacaros da Choupana. Que se mexen por eles. Ese é o espírito, don Anselmo, sí, señor, se me gusta. Mira unha cousiña, de canto diñeiro estamos falando? Mais ou menos, eu sei unha cifra. De que falas, Moncho? De que cantos? De que dices? Que dis? Sí, home, de canto vai ser o seu investimento? Ah, falabas diso. De nada, Moncho, absolutamente nada. Ti queres ser emprendedor? Pois emprende, arríscate, que despois a cousa vai ben. Xa falaremos, se acaso. Xa, don Anselmo, pero mire que o deporte de aventuras está a tope, eso, a xente tolea con esa cousa. Fabuloso, pois fai deporte. Pois, dime unha cousa. Que é exactamente iso de deporte de aventuras? Mire, agora, ainda que me mate, non teño nin idea. Pero, dixo que eso será o de menos, non? Rafting, puenting, piragüisming... O piragüisming acábalo de inventarte agora, non é? Non sei, é que como remata en ing, pensei que se dicía así. É que o do rematar así en ing, eso ven do castelán, que é un idioma moi rico para estas cousas. Monchiño, pero ti que sabes de todo isto? Eu sei o que hai que saber, mira, que uns cantos parvos podres de cartos gastan o seu diñeiro en pasar medo, dis que así son felices, carallo, bueno. Sí, eso é porque producen adrenalina, e como todo o mundo sabe, a adrenalina producese no segundo fígado, e o segundo fígado é moi importante para respirar mellor. Pero, aí está, éxito rotundo. Pero ti non ves que o río Regato casi non leva auga. Viña, que carallo de logo, sempre te pau no peor, criatura. Sen positivame, que tampouco teñen que pasar petroleiros por ali. Non quero. Non creo que non. Aí está, ves? Veña, agora imos empezar a publicitar o río Regato Sport. E coa mesma empezaron a chegar os primeiros clientes. O deporte de aventuras é o que ten, amigos, que atrae a moito parvo con cartos. Como non tiña capital así para empezar, o primeiro que fixen foi ir a do Chino Yun e comprar unha pirauja cativeira. Para empezar, ben vale. O primeiro que fixemos foi rafting, ou descenso en augas bravas. Veña, chiquitín, veña, quen contaba que o río fose pequeno para a canoa, pero bueno, ti dalle igual, o importante é o xeito, a técnica. Palea, David Cal, palea! Tides que ver o tipo, nin idea. Se non sabe navegar, para que te metes, criatura? Home, Moncho, Jato case non leva agua. É que, saber navegar nun río caudaloso sabe calquera. O mérito é cando non hai auga. Veña, se non sabe, non te metas. Sí, señor. Aí falaste, sí, señor, porque veñen da cidade. E claro, porlle todas as facilidades, pero non lles vale. Díxalle das os medios, entendes? Será culpa deles, carallo. E eu Moncho, que? Pensaxe outra actividade para esta xeta? Sí, estou dando voltas ao tema. A ver, para que vale a ponte da época dos romanos? Home, non, o que facemos moitas veces é mixar. Correcto, pero a maiores... Para facer puenting. Non che parece un pouco baixa para facer puente? Pouco baixa de que? Que mérito ten tirarse desde logo arriba, que libra de sobra. Mérito é tirarse a metro e medio, a ver quen libra. Pumba! Vai ser espectacular verlos tirarse.
Veña, chiquitín, veña, tírate, home, de cabezas, que non che vai pasar nada, que ben se ve que ti naciches para isto, veña. Espectacular demais, amigos. Rompeu o cráneo por 4 sitios distintos. Anda, caralho. Ao final tiña razón Lino, que igual era bo que a ponte tivese algo de altura e que o río levase un pouquinho de auga. Pero quen contaba con todo eso, Agora precisaba alguén listo, alguén expelido que me axudase, porque a cousa estaba saindo mal. O que pasa é que nada máis que atopei a Kevin. Mala sorte. Que se vai fazer? Veña, chiquitín, prepárate! Dice que se está preparando para coger la onda, No, pues espera que abra a presa, que vai vir unha onda vital. Prepárate, que ser surfista é unha forma de vida, Se eso non o entendes, é mellor que non o fagas. Estaba sendo todo un desastre, un desastre. Os que viñan non eran nin aventureiros nin nada. O que non acababa no hospital, aos 10 minutos marchaba para casa. O que non hai espírito aventureiro nin nada, é unha merda todo. A culpa non é tú, Moncho. Non te martirices, oíche? E logo ti non puxaxe toda a túa parte para que fixasen deporte de aventura. Home, a culpa é da xente, que son uns caguiñas, home. Que agora o que se busque é a tranquilidade, o relaxamento, entendes, desconectar dos problemas, Moncho. O da aventura está pasado de moda. Ti crees? Home, logo, a xente quere paz, sosego, calma, entendes, escapar do estrés da vida diaria. Paz, calma, escapar do estrés. Que tan equivocado estaba, Logo, o que habrá que organizar son actividades tranquilas, É que máis tranquilo que a pesca. Un clásico para combater o estrés. Pero, Moncho, no río Rejato non hai peixes, non hai nada que pescar. Ai, non, é quen dixo que non. Moi ben, amigos, moi ben. Aí está, bo pesca, Si, señor, fostelle pillando o tranganillo pouco a pouco. Aquí dáse moi ben o que é o guante de obra. Un gran negocio, amigos. Como todo o mundo bota toda a merda e todo o que lle sobra ali no río, sempre hai material para pescar. É o mellor de todo, Ao non haber peixes, non tens que andar sacando permiso para ir de pesca. Todo vantaxes. Celta Dépor. Xa sei, Milucho, xa sei que llevo a partir o corazón ao meu pai. Pero é que eu non podo seguir vivindo nesta mentira. Sí, mira, se meu pai me quere, ten que aceptarme tal como son. Sí, mira, vou sair do armario agora mesmo. Sí, agora mesmo. Viña, chao. O negro, o chiringuito, o bimbó, a barbacoa... Cantos grandes éxitos non nos leva dado este home a nosa vida. Tío, yo levo dicindo toda a vida, mira, Georgie Dan, caja e mexa por Mozart e Beethoven xuntos. Bueno. Papá, mamá, tiño algo moi importante que dicirvos. Agora non, nené, agora non, que estamos disfrutando dun popurri de grandes éxitos do maestro Dan. Pero que faz, Kevin? A ver, é que o que vos teño que dicir é moi importante. Pues fala dunha vez, misterioso da carallo, arráncate. Papá, mamá... Son xeaneiro do Real Club Celta de Vigo. Anda, payaso, cala a boca. Mira, vai punchero ao botellón e xa me estás aburrindo que estou chistes, payaso. Pero é verdad, que son do Celta de Vigo. Que son do Celta, Pero que vas con esa merda? Sácame esa merda desta casa, Como? Se un fan da marcha da casa, vou eu con ela. Ai, en serio? Ti, sangue do meu sangue. Eu mato-te descatado. Mato-te, Ai, Jesús, que lle veu un cascabal. Matache só teu pai, desgraciado. Saca dai que quere rematalo. Ai, Monchiño, Jesús. Se non marchei para a pataqueira naquele momento, foi porque escoitei unha voz dentro de min que me dicía: tens que vivir, Moncho, tens que vivir, ainda que só sexa para sacar ao teu fillo dese pozo de perdición no que anda metido. Dame unha educación, Elvira, uns principios, un cariño. Como se puido malear desa maneira, muller? Déixate de dramas, Moncho. Tampouco é para tanto que o neno saíse do Celta. Como que non é para tanto, home? Por favor, como que non é para tanto? Nesta familia somos do Deportivo de toda a vida. Fala por ti, É o primeiro do Sporting de Lameiro, que me vai nos xenes. E despois do Borussia Dortmund por levarse a contar aos choupañentos do Bayern de Múnich. E terceiro, de Los Ángeles Galaxy. Os
Pero, por favor, ese non é un equipo nin é nada. Son unha manada de jubilados que nin sequera teñen unha liga legítima onde xogar. Xa, pero era onde xogaba David Beckham. E eu por David Beckham dou a vida. Que tan guapo son. O único malo que fixo na vida foi casarse ca estúpida esa das Spice Girls. Pero de que te sorprendes, Moncho? A mente feminina é así. Non entende de conceptos abstractos como a fidelidade a un equipo, o amor pola patria. Elas non as saques dos bebés, dos peluches ou dos guaperas. Non saben. A min as frivolidades de Elvira importan un carallo, don Anselmo. O que me ten amargado é o rapaz, Kevin. Non, iso non é nada. Está na edade da rebeldía. Xa se lle pasará. Non sei. El di que leva moi metidos no corazón as cores branca e celeste. Nada, non te preocupes. Mira, o cerebro dun adolescente é unha masa informe que non sabe o que quere. Cuidado, mándame a mí. Xa verás como eu en dereito. A ver se é certo. Así quedou Celta, Sí, de corazón, don Anselmo. Xa. E por que, Kevin? Por rebeldía? Por facerlle dano ao teu pai? Non, eu xa nacín así, é dicir, eu cando era pequeno, pois eu vía a televisión e vía salir o Celta pola televisión e eu dicía para min, ai, Kevin José, aí está o teu equipo, o equipo dos teus amores, pero claro, non podía dicir nada por non darlle un disgusto ao meu pai, pero eu xa nací celtista, Como? Nací celtista, dis? Vamos a ver, Kevin, xa falas como os calvinistas da choupana que creen na predestinación. Pois non, mentira. Escoita, polo libre albedrío, os seres humanos podemos escoller tranquilamente entre a liberdade ou a escravitude, entre o ben e o mal. Entendes, Kevin? Non, é que non lo entendo, non. Non importa, tranquilo, verás. O importante é que ti podes escoller libremente. E por que pertenecer a un club miserento da periferia cando podes pertenecer ao club máis grande de todos os tempos? Ala, outro como o meu pai. É que está de sempre con iso con que o Depor é o mellor equipo do mundo. O Depor? O Depor! Outro miserento! Outra miasma! Non, Kevin! Eu falo dun club que pasea o seu señorío por todos os estadios máis famosos do planeta. Falo do Real Madrid! Ben contado. Eu nomás que lle pedín que mo quitase do celtismo, non que mo aducise ao merenguismo. É outra categoría, Kevin. Os do Madrid non sufrimos polos descensos ni polos concursos de acreedores. Somos poderosos, ricos. Como o Barça. O Barça, ti deixa que sigan con esa tema do separatismo. Xa verás ti onde van xogar. Na Liga de Andorra. Non, Kevin, non. Faite do Madrid, faite socio do Madrid como a min, como don Santiago. Que Santiago? Pemán? Por favor, Kevin, como don Santiago Bernabéu. Pero si Santiago Bernabéu é un campo de fútbol, non é unha persona. Tes un tarao, a ti que te aprenden na escola. Don Santiago Bernabéu foi o máis grande madridista de todos os tempos. Pois xa debía de ser, e o pai tamén, porque para poner dicindo ao meu fillo xa tiña que ser madridista. E normal que o meu pai non se quedou por chamarme Kevin Riazor. Misericordia, señor. Misericordia. Ao final, don Anselmo fartouse, perdeu a paciencia e botouno dali a patadas. E non crees, papá Moncho, que sería mellor deixar que Kevin viva libremente a súa crenza celtista? Collou, Ramona. O celtismo tolerancia cero, E cuidado co que dis, que estás nun dos templos do deportivismo en Galicia, Este mal é deportivista 100%. 100% deportivista, sí, claro, estamos do Depor. Despois, cando entran os do Celta, pois xa virá celtista. Ou ata teño un bandeirín da Ponferradina para cando me vacías o Maragall. Aquí a hostelería temos que estar sempre a favor do cliente. Judas Iscariote, que és un Judas Iscariote. Discoitaxe, A mí non me metas. O uniforme obrígame a ser neutral. O servizo postal sería un desastre se me deixara arrastrar polas rivalidades futbolísticas. Matarvos era pouco, home. A ver, papá Moncho, tampouco hai que ser tan intransigente. Que cala a boca, Transilvana. Se me gustaría a min ver como reacciona se alguén se mete co teu Sporting Vampiritos. Sporting Vampiritos? Iso non existe, iso acábalo de inventar, verdade que sí, papá Moncho? Eu non son de ningún equipo de Transilvania. Eu son do Corinthians de Sao Paulo. É máis que un club,
que é un exemplo de civismo democrático. O Corinthians, o equipo de Sócrates. Que gran filósofo, millor centrocampista. Civismo, democracia, filosofía... Pero eso estamos falando de fútbol. Non falo de fútbol, falo de conflitos humanos. Estou falando de un pai que non se fala co seu fillo. Falo dunha guerra fratricida entre dúas aficións irmáns que non se paran, que están divididas polo odio. Caralho, que pico de ouro. E digo máis, o día en que nos unamos todos os galegos e as galegas para loitar contra estas creencias cativeiras e localistas e nos unamos para construir un país entón Galicia será temida, será unha potencia temida en todo o planeta. A máis do minifundismo ideolóxico. Unámonos galegos. A tipa foise quentando e quentando e ao final xa falaba de ir a polas escopetas de caza para invadir Zamora. Así é todo. O que dixo fíxome reflexionar, Que pasa, campeón? ¡Mamá! ¡Que mamá quiere pegarme! Vamos a calar, que veño facer as pazas. Seguro. Segurísimo, deixa o martelo tranquilo, que ainda te vas mancar. Pero seguro que vai fazer as paces. Sí. Vale. Vou deixar aí, Mira, estiven reflexionando e cheguei a unha conclusión, nené. Cal, que pensaches? Que prefiro a un celtarra como a ti que non a un comenencias como a don Anselmo, Nada máis que se rima aos grandes e aos poderosos. Ou que aos outros dous tibios que non se mollan nin con ciclogénesis explosiva. Bueno, por non falar de trastornada da Ramona. Ou tua nai que nada máis que vai alá onde vai David Beckham. Iso é verdade. E polo menos non somos fiéis aos nosos equipos, ainda que se sean rivais, Tes razón. Rivais, sí. Pero irmáns. Sí, porque, ainda que ti sexas do Celta e eu do Deportivo, hai unha cousa que nos une. Que somos galegos. Que somos xereiros dos dous grandes equipos deste país. É verdade, os dous grandes equipos deste país. Non como os pringados do Compos, nin os do Radín de Ferrol, nin os do Ourense, nin os do Pontevedra. E os do Lugo. Vale. Non sei que por aí que me estás estragando este momento de exaltación patriótica. Perdón, papá, quérote. Eu a ti, fillo, eu a ti. Perdoa. Vistes? Un pai e un fillo que se queren. Un deportivista e un celtista que se respetan ata tal punto que esta mesma noite van sentar xuntos diante da tele para gozar da gran festa do fútbol galego. O derbi Depor-Celta. Tarxeta, mamalón, tarxeta! Onde viste que foxe tarxeta, turco do cara? Pero que sabrás ti, portugués de merda? Pero a ver, vos non fixeran de las paces, xa empezamos. Cala a boca, gilipollas, non viste o noso derbi? Pois a mí non me parece. O neno falou ben, se queres arranca por aí con David Beckham. Estúpida! Veña, Victoria Secre, pero aí adiante. Veña. Penalti! Pero onde vixe ti penalti, Jortoño? Que é que o vai tirar? Alejo, non vai tirar Alejo. Vai a tirar Yuki, se te parece. Vistes? Non renunciamos á nosa rivalidade, pero cando veñen os de fora a tocárnolo o carallo, xuntámonos como unha piña para que non nos asoballen. Ese é o espírito, amigos, ese é o espírito.